Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta jornada de venres, día 10 do mes de outubro, tanto na radio como na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles falaremos de que este sábado hai unha proxección de un documental sobre a música tradicional oral. Tamén falaremos da viaxe a Salamanca e Zamora, do servicio de terapia ocupacional, así como de un curso de almacenamento e manexo de carretillas levadoras. Lembramos tamén que haberá xornadas de micoloxía. Falaremos de novo do sorteo de Cerceda Tapea, da ITV de Maquinaria Agrícola, da Festa do San Martiño en Cerceda, das axudas para a escolarización que están en plazo agora para xustificalas, e tamén da Festa do Atlético Cercedense, que terá lugar este sábado, é dicir, mañán. Nos deportes repasaremos o calendario deportivo da fin de semana e en canto tempo anticiparlles que seguiremos con tempo anticiclónico onde haberá máis presencia de sol que de nubes. Pois comenzamos a crónica da xornada falándolles de que mañán sábado ás 7 da tarde haberá a proxección de un documental sobre a música tradicional oral. O Concello de Cerceda, en colaboración coa Diputación da Coruña, dentro do Outono das Artes, proxecta este sábado, mañán, día 11, ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, o documental Lévame a Idea, un documental da cooperativa galega Navíos e Folerpas que rende homenaxe ás mulleres protagonistas na creación, transmisión e divulgación da nosa música de tradición oral e da poesía popular, que en esta peza documental se reivindica cunha óptica donde o papel fundamental das mulleres na preservación da poesía, o canto e a cultura popular de Galicia, un piar esencial na nosa identidade colectiva e transmisión oral das letras e músicas que nos vertebran como pobo e que está presente nas achegas que saen de distintos eidos vencellados ao mundo do tradicional. Isto será, lembren, este sábado, mañán, ás 7 da tarde, para público adulto, a partir das 7, como decimos, mañán no Auditorio Municipal de Cerceda. Imos a falar agora da presentación que tivo lugar onte do proxecto Activa Verde, que tivo lugar onte ás 5 da tarde no Viveiro de Empresas de Cerceda. Tivo lugar a presentación deste proxecto, un proxecto que se leva adiante no Concello de Cerceda a través de a Secretaría Xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia, que está cofinanciado polo Fondo de Transición Xusta e que ten como finalidade apoiar a recualificación profesional e a inserción laboral da poboación afectada pola transición enerxética na provincia da Coruña, como é as centrais pechadas, como é a de Meirama. Na xornada onte foi un acto participativo e dinámico cuyo obxectivo principal foi a dar a coñecer o proxecto. Imos a recordar e ver como foi esa presentación na que estivo presente o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Benvidos en primeiro lugar ao Viveiro de Empresas, un edificio que se lle está dando uso e do cal estamos moi orgullosos, e tamén este programa Activa Verde. Gustaríame saudar a todos os presentes e, por suposto, a Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego, que hoxe aquí nos acompaña. O certo é que o sentido deses 111 millóns de euros do Fondo de Transición Xusta é que teñan un impacto precisamente nos territorios afectados polos peches das centrais, dígase as Pontes, dígase neste caso Meirama, co Concello de Cerceda, o Concello de Ordes, Carral, Laracha e Tordoia. Que haxa plans de formación é algo fundamental, e á parte deso, lóxicamente, van ter que ter un espello no territorio, un paralelismo cos distintos proxectos que se vayan implantando. Falábamos antes aquí que, por exemplo, no caso de Cerceda, está a piques de concederse a licencia para a planta téxtil de Sogama, estánse ampliando neste momento as actividades tanto de Malasa como a de Monmega, Ponte Callobre, aquí no polígono industrial do Acevedo. Vimos unha recalificación recente que aumentou o terreo industrial da Ariosa e tamén despois a longo prazo hai outros proxectos sobre o horizonte como ven sendo a central hidroeléctrica reversible. Os empregos da industria son os empregos de calidade,
adoita ser así. Son os empregos con mellores soldos e, polo tanto, normalmente son os empregos que desexan as distintas sociedades. E non só teñen esa utilidade, senón que tamén a industria, ao final, o que acaba causando é un retorno fiscal que nos permite fortalecer os servicios públicos. Por lo tanto, toda a ilusión con este proxecto que se está desenvolvendo, darlle as gracias nese sentido tamén á Xunta de Galicia e felicitarvos tamén polo feito de facer partícipes a distintos organismos. Eu creo que á hora de dinamizar estes temas todos temos que arrimar o ombreiro e nese sentido pois a presencia hoxe aquí de ASIME, de Comisións Obreiras, da UGT ou da Confederación de Empresarios da Coruña tamén é algo moi favorable, ao igual que o é, claro está, a presencia de máis de 40 persoas inscritas. Ao final, que haxa xente, que haxa tirón, é o que vai ser fundamental para que isto teña un impacto real. É un proxecto, se non me equivoco, que se pensa a medio e longo prazo, ata o ano 2028, e como antes decía, o que é importante é que se vayan desbloqueando proxectos, que se lle vai dando adiante novas oportunidades de emprego, e que unha vez que se poidan aproveitar, que eso poida aproveitar precisamente a xente dos nosos territorios e dese modo tamén que se poida asentar a poboación. Moita sorte, que a xornada sexa moi agradable e, sobre todo, que acabe dando a medio e longo prazo resultados positivos para o noso territorio. Benvidos a esta xornada, alcalde. É un placer estar aquí no teu concello. É a primeira vez que estou nestas instalacións, non sabía que era un viveiro, están, a verdade, que estupendas. Eu, a última relación que tuve con Cerceda foi fai anos que viñemos nunha excursión cun rapaces ao parque acuático, fixo mal tempo, collemos o autobús, marchamos por un bar, estuvemos toda a mañá xogando a fubilín, de volta para lá. Por tanto, Cerceda ten unha deuda comigo, o sea que temos que vir aquí un día, al menos cos meniños, a pasar unha boa tarde aquí ao parque acuático, que tendes unhas instalacións magníficas. Agradecer tamén os axentes sociais, ao GTFICA, a Comisións Industria, a SIME, a Confederación de Coruña, Mariña, Enrique, Javier, Pedro, pois moitas gracias pola vosa colaboración neste proxecto, porque sen a vosa parte pois o éxito non iba a ser o mesmo e posiblemente pois a execución non podría ser exitosa. Por tanto, estamos hoxe na presentación do proxecto Activa Verde, como moi ben describía o alcalde, pois é un compromiso da Xunta de Galicia coa xusticia social e laboral na transición enerxética. Efectivamente, o Concello de Cerceda, o Concello de As Pontes, concelleira, gracias por estar acompañándonos, pois están afectados polo peche das centrais recentes. Estaba pensando, ahora viña má mente, pois a noticia que leíamos hoxe nos telexornais de que seguimos en risco de outro apagón, que Red Eléctrica lanzaba esa mensaxe. Por lo tanto, creo que nadie discute a necesidade de facer esta transición, estas portas que se nos abren, estas portas laborais para esta nova industria, para as enerxías verdes, pero lóxicamente, pois a noticia que saltaba hoxe preocúpanos un pouco a todos. E que é Activa Verde? É un proxecto de acompañamiento e de recualificación profesional, especialmente para aqueles traballadores, ex-traballadores destas centrais que directa ou indirectamente a través de outras empresas subsidiarias quedaron en desemprego. Por lo tanto, o obxectivo é facer itinerarios formativos. Creo que o mellor aliado para buscar un emprego, para recualificar o personal, é a formación continua. Obxectivos e sectores específicos. Falaremos de hidróxeno verde, de enerxías renovables, de mobilidade eléctrica, de tecnoloxías limpias, en definitiva, todas as novas ferramentas que estamos poñendo a disposición da sociedade para ter un mundo máis xusto. Este fondo está financiado polo Fondo de Transición Xusta da Unión Europea, con un período de execución ata o ano 28, polo tanto, quedamos agora con este acto o lanzamento deste programa no ano 25, pero tenemos unha serie de dotacións durante o 26, o 27, ata chegar ao 28 para conseguir esas insercións laborais. Non é unha acción puntual, senón que é unha parte dunha estrategia a largo prazo que se forma por tres piares, que son a formación, a inserción e a cohesión territorial dos concellos. En definitiva, a Activa Verde é un instrumento real para persoas que buscades novas oportunidades,
un apoio para territorios en reconversión e un compromiso coa transición xusta con rostro humano. Moitas gracias a todos e que teñades un futuro laboral moi próspero. Por outra parte, o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros de outubro de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soidade non desexada nas persoas maiores. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos de todo o Concello. Nos próximos días, dende o Concello, se poñerán en contacto por teléfono ou, como sexa posible, con todas as persoas maiores de 80 anos para saber si precisan deste servicio. Un servicio, insistimos, de terapia ocupacional e de acompañamento para as persoas maiores de que dispón agora, a partir deste mes, o Concello de Cerceda. Seguimos a falar de máis temas. Falamos agora dun curso de almacén e manexo de carretillas elevadoras. Un curso gratuito, un curso formativo de operacións auxiliares de almacén, logística e de manexo de carretillas elevadoras. Está destinado a demandantes de emprego e poboación activa en xeral. Será no Viveiro de Empresas no Acevedo os días 13, 14, 15 e 16 de outubro de 9:30 da mañán a 2:30 da tarde. As inscripcións poden facelas no Concello no 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello coa extensión número 9, ou con Belén Viqueira, polas mañáns de 9 a 2. Ou tamén poden facelo por correo electrónico en promocioneconómica@cerceda.es. É un curso gratuito e as plazas son limitadas. Tamén o Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no mes de outubro. Concretamente vai a ser o sábado 25 de outubro e ese día a presentación será ás 10 da mañán para despois ás 11 menos cuarto e ata 1:30 saír ao monte para recoller e clasificar aos cogumelos, as setas. Decirlle que o prazo está aberto, as plazas son limitadas e todo indica que se esgotarán en breve. Teñen que anotarse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello. Hoxe volvemos a falarlles do éxito de Cerceda Tapea, que ademais se veu acompañado dun sorteo entre todas aquelas persoas que tiveron oportunidade de degustar 3 tapas en 3 establecementos diferentes e que sellaron precisamente ese tema. O Concello organiza, en colaboración con varios establecementos, organizou este sorteo que poderán ver ou que poderán seguir. Máis temas, agora falámoslles de a ITV de maquinaria agrícola, porque onte comenzaba a ITV de maquinaria agrícola no parque acuático, nos aparcamentos superiores do parque acuático de Cerceda, onde se instala a unidade móvil da empresa Supervisión e Control. Pois dende onte ata o 21 de outubro van a estar aí para todos aqueles que queiran pasar a ITV de maquinaria agrícola. Si queren poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa página web www.ictv.com no apartado de cita previa. O 8 de novembro do vindeiro mes se celebra o San Martiño, a festa do San Martiño en Cerceda, que recuperou fai varios anos a Comisión de Festas actual de Cerceda. Hai, en canto programa, hai misa na honra ao San Martiño a 1 da tarde e ás 2 da tarde sesión vermú con disco móvil impacto para dar paso ás 3 da tarde a un xantar popular baixo carpa a precio de 30 euros, de 5 a 10 anos 15 euros e para os máis pequenos gratuito. O menú a base de empanada, callos, churrasco, postres e bebidas con café con gotas e, en este caso, os tickets xa están á venta. Poden acadalos en Agroferretería Cerceda, na peluquería A Peluquera ou con calquera membro da Comisión de Festas. Logo haberá unha tarde de sorpresas, haberá a partir das 9 verbena con disco móvil impacto. Como decimos, haberá carpa para disfrutar de todo elo. E tamén esta semana que ven remata o plazo para xustificar as axudas municipais que se otorgaron a 150 persoas de escolarización para este curso. Material escolar, libros de texto ou vestuario básico. Agora teñen de plazo ata o día 13 de outubro, para presentar no rexistro do Concello ou a través da sede electrónica as facturas, a documentación acreditativa xustificativa do gasto realizado e así recibirán xa o importe desta axuda. En caso de que non o fagan, evidentemente non terán
o pago da axuda. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais polas mañanas, o 981 68 60 68. Estamos a venres, imos a repasar o calendario deportivo da fin de semana, recordándolles tamén que o Atlético Cercedense celebra na xornada de mañán a súa festa anual, donde farán un xantar a base de churrasco, pero haberá música e diversión con DJ Teo e hinchables. E ademais delo, pois repasando o calendario da fin de semana, comenzamos pola primeira categoría Galicia, donde o Queixas, que lembren, está debutando nunha liga na que xa estivo na primeira Galicia, pero nun grupo no que nunca estivo, que combina equipos da Costa da Morte e de Santiago. Pois ben, ten que desplazarse a Muxía, Muxía Queixas. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo municipal de Ariña en Muxía. Un Queixas que ven de vencer na casa no último encontro e que pretende seguir de novo cos bons resultados. Na terceira categoría Galicia temos un derbi do Concello entre o Atlético Cercedense e o Rodís, un Atlético Cercedense na parte alta da clasificación, aínda que acaba de comenzar a Liga, e un Rodís loitando tamén para ir subindo postos na clasificación. O partido Atlético Cercedense Rodís é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. Pola súa parte, o San Martiño xoga en Carballo, Bergantiños B San Martiño. O partido é o sábado ás 8 da tarde no campo das Eiroas. No fútbol femenino hai un Atlético Cercedense Ordes B. O encontro é o domingo ás 5 da tarde no campo do Roxo. Un Atlético Cercedense que debutaba a pasada fin de semana con un empate fora da casa nesta Liga de Fútbol 11 e que agora pretende na casa seguir cos bons resultados o domingo ás 5 no Roxo. Os juveniles xogan xa mañán sábado, Atlético Cercedense Santa Cruz, mañán sábado ás 4 da tarde no Roxo. Os cadetes xogan tamén mañán, pero en Carballo. Bergantiños de Atlético Cercedense Cadete, mañán sábado ás 6 da tarde no campo das Eiroas. Os infantís aínda non comenzan a Liga esta próxima semana, mentras que os alevíns e os benxamíns xogan en Oza Cesuras. Os alevíns, Oza Cesuras Atlético Cercedense, mañán sábado ás 10 da mañán no campo do Loureiro, e os benxamíns xogan tamén contra o Oza Cesures mañán sábado, pero ás 12 do mediodía no campo do Loureiro. Os prebenxamíns xogan na Coruña, no campo da Torre. Calasanz B Atlético Cercedense prebenxamín, mañán sábado ás 4 da tarde no campo da Torre, número 5. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o domingo, Cerceda Sigrás, pasado mañán domingo, ás 11 da mañán en Orellán. Mentras que o San Martiño, que vai líder na Liga, xoga en Narón. Narón San Martiño. O partido tamén é o domingo ás 10 da mañán no campo de Cadaval, en Narón. Na segunda B de veteranos, o equipo do Rodís xoga na casa contra o Atlético Perillo. Rodís Atlético Perillo. O partido é o domingo ás 11 da mañán no campo de Encrobas, nas Tinajas. Galicia, durante a xornada de mañán sábado, continuará baixo a influencia do anticiclón. Con esta situación agardamos de novo ceus pouco anubrados ou despexados en xeral. Pode haber máis nubes canto máis ao norte de Galicia debido, evidentemente, aos ventos do nordés que seguirán soplando, frouxos con intervalos de moderados na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.